Un home mata a tiros unha muller en Zaragoza. Aconteceu en plena rúa, a primeira hora da mañá. Posteriormente suicidouse coa mesma arma. As autoridades investigan o acontecido como posible caso de violencia machista. En Torrevieja, Alacant, unha nena duns 3 anos morreu asasinada polo seu pai. Investigan este crime como posible violencia vicaria. Llegar a confirmar serían ya 14 las mujeres asesinadas por su pareja o expareja en lo que va de año y también 2 menores asesinados por violencia de género. Que tal, saúdos, boas tardes. Para a entrada en vigor das medidas anticrise aprobadas polo Goberno, haberá que agardar un día máis. Xa están publicadas no BOE, pero o paquete farase efectivo mañá, non hoxe, como anunciara Pedro Sánchez. Entre elas está a reducción do IVA dos carburantes o 10%. Alejandro Álvarez. Sí, este paquete ademais tamén inclúe descontos de ata 20 céntimos por litro para os sectores afectados, como poden ser transportistas, mariñeiros, agricultores ou gandeiros. Tamén redúcese o IVA da electricidade e do gas natural e conxélase o prezo da bombona de butano e propano. Decía que como estaba publicado en el BOE de ayer, que estaba hoy. Yo me he confiado, pero igual no están. Eso ya tenemos experiencia de otros casos en que tamén retrasaron. E xa coñecemos as datas da PAU deste ano. Na maior parte das comunidades, incluída Galicia, será os días 2, 3 e 4 de xuño. A convocatoria extraordinaria será na gran maioría das comunidades, tamén aquí, prácticamente un mes despois. Yo estoy hablando con una chica de Córdoba y la conocí por Facebook. Nos conocimos por una aplicación de contactos. Ella es justamente la hermana de mi cuñado. Entonces, bueno, allí en ese momento pues hubo feeling. E a pregunta que nos facemos hoxe: como coñeceron a súa parella? A través de amigos, da familia ou mediante unha aplicación de citas? O amor non ten idade ni límites e quen sabe onde se atopa a nosa parella ideal. Pero como moceamos agora? Nos minutos descubrimosles como cambiou o conto nestes tempos. Xa están publicadas no BOE as medidas anticrise para facer fronte ás consecuencias da guerra. As rebaixas no IVA axudarán a conter os prezos, por exemplo. Sobre todo nos carburantes. Pero os sectores máis afectados tamén haberá axudas directas. Iso sí, Alejandro Álvarez, haberá que agardar ata mañá, non? Sí, pois este paquete inclúe, entre outras medidas, por exemplo, a rebaixa do IVA nos carburantes que pasa do 21% ao 10%. E isto en que se traduce? Pois que imos poder aforrar alrededor de 30 céntimos por litro e 20 euros ao encher un tanque medio. Tamén haberá descontos de ata 20 céntimos por litro para os sectores afectados, como por exemplo mariñeiros, gandeiros, agricultores ou tamén transportistas. Tamén ese paquete de medidas inclúe a reducción do IVA da electricidade e tamén do gas natural, que pasa tamén do 21% o 10% e conxélase tamén o prezo da bombona de butano e de propano. Son algunhas das medidas que inclúe este paquete de medidas anticrisis que se ha publicado hoxe no BOE, para as que se van a mobilizar alrededor de 5.500 millóns de euros. A actividade das estacións de servizo vai ao ralentí. Hoxe repostan os que non teñen máis remedio. O resto agarda pola rebaixa do IVA dos carburantes do 21 ao 10%, que se fará efectiva este domingo. Tenía el depósito lleno y dije, va, voy a ir tirando, pero sí que se notó, hostia, no sé, subió bastante. Encher o depósito costábame como alrededor de 60 euros e agora 80, 85 máis ou menos. A redución do imposto permitirá forrar unha media de 20 euros por depósito. A maiores, transportistas, pescadores, agricultores e gandeiros recibirán unha axuda directa de 20 céntimos por litro de carburante. Pareceme que está todo fatal e que, bueno, que sempre que haxa unhas medidas que axuden algo, pero, bueno, pouco vai a axudar. Hai que hacer algo. Lo que hicieron pouco me parece, pero hai que hacer algo. O IVA da electricidade e do gas tamén pasa do tipo xeral ao reducido, buscando aliviar a factura enerxética dos fogares e das empresas. Limítase o prezo do butano e do propano e o imposto especial sobre a electricidade redúcese ao 0,5%. Las rebajas al final no son tanto, ya que con las subidas de precio las recaudaciones por IVA son mayores. Entonces el esfuerzo que nos venden es menor del que realmente es.
Estamos en unos años que esto nunca se vio, claro, guerras en el mundo, nos repercute a todos en nuestra economía particular y bueno, y a ver si vamos mejorando poco a poco. Un segundo decreto recolle medidas habitacionais específicas, prorroga 2 anos os contratos de alugueiro da vivenda habitual e limita a actualización anual das rendas a un máximo do 2%. O plan anticrise do Goberno deberá ser convalidado no Congreso dos Deputados a semana que ven. Estas medidas, que entrarán en vigor mañá, seguen a xerar diferentes perspectivas políticas. Dende o PSOE apuntan a que as diferenzas con Sumar foron estratégicas, mentres na formación de Yolanda Díaz sosteñen que só eles evitaron un xiro á dereita. No Partido Popular falan de vergoña institucional e dunha parte do Goberno secuestrada pola outra no Consello de Ministros. A vicepresidenta María Jesús Montero sostén que a relación entre socialistas e Sumar no Consello de Ministros segue a ser cordial malia o sucedido onte. Acepta, iso sí, que cos decretos houbo diferenzas estratégicas. El Partido Socialista compartía las medidas de vivienda, pero la dificultad era que efectivamente hay grupos políticos, ya lo conocen ustedes, que se han pronunciado diciendo que no las iban a apoyar. Y además los debates que se produjeron en el día de ayer fueron debates inteligentes. Desde o Partido Popular sosteñen que onte se produciu nunca visto unha parte do Goberno secuestrando o Consello de Ministros para acabar aprobando 2 decretos, un de dereitas e outro de esquerdas. Al señor Sánchez, que dice enfrentarse como un superhéroe contra Donald Trump, contra Milei, ayer le doblaron el pulso un tal Ernest Urtasun, Sira Rego y Yolanda Díaz. Esta es la España en la que lamentablemente vivimos. Desde Sumar defenden que frearon a Pedro Sánchez para evitar un xiro á dereita. Le dijo que a su decreto de rebajas fiscales para hacerle guiños a la derecha le faltaba gobierno, le faltaba coalición y le faltaba progreso. E Izquierda Unida chama directamente a movilización contra os que boicoteen o decreto sobre vivenda. Hacemos un llamamiento a que hagamos esa movilización porque es necesaria. Hay que señalar a aquellos que quieren boicotear. La vivienda es una prioridad. Hai soluciones. Aquí en Galicia, a líder do BNG pide ao Goberno galego medidas ante o avance dos prezos e cualifica de insuficientes as postas en marcha polo Goberno central. O secretario xeral dos socialistas galegos si aplaudiu estas medidas. Tamén o histórico que temos que valorar esas medidas que toma o Goberno de España contra esos efectos da loita da guerra en Irán, unha guerra que non queremos que Imos demandar ao Goberno do Estado que vaya máis alá na resposta a esta crise, apostando por frear realmente a suba dos alugueres e das hipotecas, por evitar a especulación co gas ou coa gasolina, apostando por eliminar as peaxes da AP9 e da P53. Irán denunciou este sábado un ataque dos Estados Unidos e Israel contra a planta de enriquecemento de uranio de Natanz. Noutra fronte, Irán lanzou 2 misis balísticos contra unha base militar conxunta dos Estados Unidos e Reino Unido no Océano Índico. Os proxectís non chegaron a impactar. Ademais, o exército israelí asegurou ter abatido 4 membros de Hezbollah durante unha ofensiva terrestre no sur do Líbano a pasada madrugada. Trump vai redobrar a súa presenza militar no Golfo e envía milleiros de soldados pro control do estratéxico Estreito de Hormuz. Israel afirmou que os ataques contra Irán intensificaranse significativamente a vindeira semana. Donald Trump considera xustificado abandonar as bases militares de Rota e Morón en España e as de outros países da OTAN que non colaboren na protección do Estreito de Hormuz. Ademais, Estados Unidos levantoulle temporalmente as sancións ao petróleo iraniano e permitirá a compravenda dos barrís que se atopen en tránsito marítimo. Uns 140 millóns, segundo calcula, que poderían estar no mercado dentro dun mes. Mentres, a República Islámica ameaza con atacar intereses de Estados Unidos e Israel en calquera parte do mundo, incluídos destinos turísticos. Segundo Teherán, nin os lugares recreativos serán seguros para eles. Os 205 militares españois evacuados de Irak chegaron esta madrugada á base aérea de Torrexón de Ardoz nun voo procedente de Turquía. Os militares foron recibidos pola titular de Defensa, Margarita Robles. Dende o Ministerio dirixíronlles palabras de agradecemento pola súa defensa da paz e a seguridade. Os militares foron evacuados nos últimos días como consecuencia da guerra na rexión e os ataques de Irán contra bases do país. Os militares evacuados forman parte da coalición internacional contra o xihadismo liderada por Estados Unidos e da misión da OTAN en Irak.
Está previsto que uns 21 integrantes do contingente cheguen a Melilla procedentes de Alemanha e outros 57 militares están sendo trasladados a Alacante. Dende Cuba chega unha imaxe cargada de simbolismo, a do cantautor Silvio Rodríguez recibindo un fusil Kalashnikov tras se ofrecer el mesmo a defender a illa ante unha posible agresión dos Estados Unidos. Recibiu arma automática de mans do ministro das Forzas Armadas, Álvaro López Miera, coincidindo co Día Nacional da Defensa. Entre tanto, a illa agarda a chegada dunha flotilla internacional de axuda humanitaria. A poboación vive unha situación límite con escaseza de luz, auga, alimentos e medicamentos. Adif admite agora que no treito de Adamuz, onde ocorreu o accidente ferroviario, había 36 metros de vías sen certificado de calidade. Nun escrito dirixido ao xulgado que leva o caso, a empresa pública explica que por iso, a principios de marzo, retiraron ese carril e sustituírono por material en regra. Tamén engade que non había desperfecto ni ningunha anomalía técnica no aceiro que retiraron. No accidente de trens en Adamuz morreron 46 persoas e máis de 100 quedaron feridas. E de volta a Galicia, a provincia de Pontevedra aumenta a súa oferta de turismo termal con novas pozas no concello de Ponte Caldelas. Están construíndose nos terreos do desaparecido balneario da Vila e prevén que estean abertas ao público a finais deste ano. Ponte Caldelas resucita o pasado que lle dá nome a vila. Ao carón do río Verdugo, no espazo que ocupou no seu día un balneario, haberá un parque termal con 5 pozas que aproveitarán os antigos mananciais e un novo espazo verde para veciños e atraer un turista que cada vez busca máis destinos de experiencias. Cada vez a xente vai facer máis turismo de saúde. Cada vez vai buscar máis instalacións deste tipo, que están moi ben diseñadas, son modernas, recollen todo o tradicional de lugares que tiveron moita vida. Devolverlle vida tamén con eventos culturais que prevén organizar na capela que se rehabilitará dentro deste proxecto que busca tamén desestacionalizar o turismo no rural. Darlle unha oportunidade aos sitios máis pequenos de que teñan visitantes de calidade todo o ano. Aparte, isto é unha instalación que se pode utilizar prácticamente todo o ano. Hai xente que lle gusta moito disfrutar con mal tempo deste tipo de instalacións. Este parque é unha das iniciativas do Plan Termal da Xunta dotado con 10 millóns de euros. O orzamento do de Ponte Caldelas é de case 1,5 millón de euros en colaboración coa Deputación e o Concello. O BNG inicia o camiño cara ás municipais do ano que ven co reto de aumentar a súa representación. Ana Pontón asegurou no desenvolvemento do Consello Nacional, celebrado esta mañá, que antes do 25 de xullo saberemos os nomes dos candidatos nacionalistas nas 7 grandes cidades. A líder do BNG anuncia unha intensa movilización nestes meses para acadar máis alcaldías a través, dixo, dun contacto directo coa veciñanza e cunha boa planificación. A alcaldesa de Santiago parece que xa ten unha fórmula para asegurarlles o transporte público aos veciños de Busto, aínda que non aclara cal. A veciñanza ameaza con marchar do Concello e adherirse a Trazo ante o abandono do municipio compostelán. Mañá votarán o cambio. Goretti San Martín confía en que ese cambio non se materialice e comprometeuse a que o autobús urbano regrese á parroquia. Os gandeiros seguen moi preocupados polos prezos do leite, a oferta das industrias está por baixo dos custes de produción e o sector xa non aguanta máis. Hoxe concentráronse novamente diante dunha distribuidora. Aseguran que tras varios controis estáse a comercializar leite que non é galego e que rolda os 20 céntimos por litro. Dende Unións Agrarias teñen dúbidas da calidade deste produto. Levamos máis dunha semana con piquetes informativos diante das industrias de leite para constatar algo que xa viñamos anunciando, que está entrando masivamente leite a baixo precio nas industrias, fundamentalmente de Portugal e de Francia. Ese leite temos moitas dudas da súa trazabilidade. E unha muller foi asasinada de varios disparos esta mañá en Zaragoza. O asasino portaba varias armas deportivas e despois suicidouse. A Policía Nacional confirmou que se trata dun crime machista, xa que ambos foran parella e que romperan a relación hai uns meses. Non había denuncias previas por malos tratos. A muller falecía en plena rúa en Zaragoza tras recibir varios disparos dun home que fora a súa parella meses atrás e que despois de cometer o crime machista suicidouse. Non había denuncias previas por malos tratos. Se ha producido
con extrema crueldad en la vía pública, disparos de arma de fuego, que no existían denuncias de ella hacia él. Este novo caso de violencia de xénero ocorreu a primeira hora da mañá. Ata o lugar trasladáronse asistencias sanitarias e efectivos da Policía Nacional. O asasino coñecía os pasos que daba a muller e levaba en riba varias armas deportivas. Ha sido capaz de conocer que iba a encontrarla en la calle en un sitio determinado y a una hora determinada y ha venido a su encuentro ya con la intención de asesinarla. También se puede confirmar que él tiene una licencia de armas deportiva. Una de las armas licenciada como arma de concurso es con la que ha disparado sobre ella. Con este crime machista xa son 14 as mulleres asasinadas a mans das súas parellas ou exparellas no que vai de 2026, o peor inicio de ano desde 2020. En Torrevieja, na provincia de Alacant, tamén se investiga o asasinato dunha pequena de 3 anos como un posible caso de violencia vicaria. O pai da menor tamén apareceu morto, crese que aforcou a cativa e despois aforcouse el. De se confirmar, estaríamos ante o terceiro asasinato registrado este ano en España dun fillo para facerlle o máximo dano á nai. E susto esta mañá en Móstoles. Un feirante sofre queimaduras tras unha explosión na furgoneta na que dormía. Un forte estourido alertou os veciños que atoparon o home tirado no chan. Chamaron os servizos de emerxencias. O home tiña unha bombona de propano dentro da súa furgoneta para quentarse. A bombona estalou e voou polos aires, provocando ademais importantes desperfectos no vehículo. O home tivo que ser trasladado ao hospital con pronóstico grave. Ten queimaduras no 35% do seu corpo. En Pontevedra quedaron 5 persoas feridas leves por mor do desprendemento de parte do falso teito do teatro principal que tivo que ser desaloxado. O suceso produciuse durante a celebración do concerto de primavera do campus. Sufriron golpes e mazaduras e houbo que trasladalas ao Hospital Montecelo. No momento do suceso había unhas 400 persoas no interior do recinto. Está previsto que as actividades programadas pros vindeiros días queden suspendidas mentre se reparan as instalacións e se averiguan as causas do suceso. Un incendio nun edificio da Ronda de Outeiro, na Coruña, deixa 3 persoas evacuadas ao hospital por inhalación de fume. Ademais, foi preciso desaloxar o inmoble no que había unha ducia de persoas que están a recibir asistencia dos servizos sociais. O lugar xa rexistrou numerosas queixas veciñais por actos incívicos e pelexas entre os residentes. Sobre as 8 desta mañá, unha columna de fume saía das fiestras deste edificio da Ronda do Outeiro no barrio Coruñés dos Maios. 3 vehículos dos bomberos herculinos con 9 efectivos desprazáronse ao lugar para conter o incendio, que se orixinou no colchón dunha habitación do primeiro andar. Os danos non foron cuantiosos, pero a intensidade do fume obrigou a evacuar en ambulancia inicialmente a 2 persoas con problemas respiratorios. Unha terceira persoa foi trasladada pouco despois por síntomas similares. Llamou mi nieto e que me dijo: mamá, non sei que ha pasado, un incendio. Prendeu o lume por descuido, por fumar ou quedarse dormido nun colchón. Ao sacalo ao tramo de escaleiras, en vez de tiralo pola ventana ou tal, pois provocou un tiro da escaleira, pois que o lume fora máis. Ademais dos bombeiros herculinos, tamén acudiron urxencias sanitarias a Policía Local e a Policía Nacional. O edificio foi desaloxado por completo e a dúcia de persoas que había no interior están a recibir a asistencia dos servicios sociais para a súa reubicación habitacional. De feito, o inmoble quedou precintado ata que se certifique a súa seguridade. O suceso non sorprendeu a veciñanza que leva denunciando os numerosos problemas de convivencia e drogodependencia registrados no lugar. Non me extraña nada. Me extraña que non pasen máis cosas. Raro é o día que non ven a policía mañá e tarde. Hai toxicómanos, xente que ven, que acaba de vir de terceiro grado e tal, é un alugueiro un pouco raro, non? É un alugueiro por colchóns. Sobre as 10 da mañá, os bombeiros tiveron que actuar unha segunda vez por unha chamada que informaba que se reavivaran uns rescoldos. Durante a intervención cumpriu pechar un carril da avenida, aínda que pouco despois o tráfico quedou completamente restablecido. En Santiago quedaron en liberdade con cargos despois de declarar nos xulgados os 4 detidos nunha operación antidroga da Policía Nacional que se desenvolveu na zona do Ensanche. Detivéronas por presuntamente pertencer a unha rede de distribución de drogas. Os axentes registraron varios pisos nos que se sospeitaba que se vendían estupefacientes. Neles, ademais de diferentes tipos de drogas, interviñéronse armas. A veciñanza leva tempo denunciando o aumento destes narcopisos na cidade. Os detidos están acusados dos delitos de tráfico de drogas, usurpación de ben de inmobles e tenencia ilícita de
de armas. Ademais, o xulgado decretou o desaloxo inmediato das vivendas ocupadas. Cada vez son máis frecuentes as trasnadas contra coches en circulación. A última coñecémola en Lugo. Varios coches que circulaban por esta avenida de Lugo recibiron o impacto dun obxeto que en principio os automobilistas non identificaron e que finalmente comprobouse que eran globos cheos de auga. É un peligro, claro, le tiras el globo sobre el parabrisa y hay un momento que no ves y genera un peligro bastante grande. Sí. Poden despistar ao conductor e que pode producir un accidente. A falcatrurada pasa algo moito máis serio, está claro. As entes da Policía Local de Lugo identificaron os autores desta infracción da Lei de Seguridade Vial que supón un perigo para os condutores. Pueden provocar accidentes e algo de críos. Yo pego un frenazo, o sea, que al final es un peligro porque puedes pegar un frenazo que el coche de atrás te dé o cualquier cosa, no sé. O lanzamento tivo lugar desde un edificio de Alfonso X, unha vía que dá acceso ao campus universitario. Afortunadamente, non se produciron danos de gravidade. Porque a mí xa me ten pasado de tirarme pedras desde a muralla. Fai anos, Pero eso, bueno, que foron corrigindo a policía, entonces, bien, pero eu sí sofrín eso. O derradeiro caso ata agora de lanzamento de obxetos contra os coches tivo lugar en Ourense no mes de febreiro, na estrada entre Ribadavia e o Carballiño. Son comportamentos incívicos que, en función das consecuencias, poden derivar en delitos. E ollo, porque están a repuntar as estafas centradas en investimentos falsos en criptomoedas. Advirte a Policía Nacional, os delincuentes están aproveitando o interese crecente tamén o descoñecemento neste tipo de divisas para enganar a cidadanía, causando importantes perdas económicas. Os cibercarrachos adoitan contactar coas súas vítimas a través das aplicacións de mensaxería e das redes sociais, ofrecendo unha alta rendabilidade. Primeiramente, os estafadores piden un investimento inicial que oscilará entre os 100 e os 250 euros. Despois, achéganlle á vítima o acceso a unha páxina ou aplicación fraudulenta. Nesta fanlle crer que o seu investimento medra, mas a realidade é que os cartos non se investiron en ningún momento. Cando a persoa estafada comeza a sospeitar ou di non ter máis diñeiro para investir, bloquean a súa conta e deixan de interactuar coa vítima. En Cádiz, a Garda Civil localizou no interior dunha vivenda unha colección de aves exóticas en moi malas condicións. En total atoparon máis de 500 exemplares de distintas especies. Entre eles, unha parella de papagaios que poderían alcanzar os 20.000 euros no mercado negro. O investigado, ademais, tiña ocultas no congelador 70 aves mortas. O propietario está sendo investigado por un delito de tráfico ilegal de especies protegidas ou en perigo de extinción e outro de benestar animal. E xa coñecemos as datas da PAU deste ano. Na maior parte das comunidades, incluída Galicia, será os días 2, 3 e 4 de xuño. A convocatoria extraordinaria será na gran maioría das comunidades, tamén aquí, prácticamente un mes despois, o 30 de xuño, o 1 e o 2 de xullo. Só Cataluña celebrará estas probas de repesca no mes de setembro. Cambiamos de asunto, a primavera o sangue altera, co cambio de tempo tamén muda o noso estado de ánimo e buscamos máis o amor. De feito, o 70% une ter unha vida satisfactoria con manter unha relación amorosa. Por iso preguntámonos, como buscamos parella, como nos arrexuntamos? Xa lles adianto que mudou moito a fórmula. Van a ver neste gráfico. Nos anos 30, a través da familia ou da escola, podíamos atopar esa persoa especial. Co paso dos anos, na década dos 90, as amizades aquí eran clave para coñecer xente nova. E iso que aquí tamén comezamos a descubrir, esta liña vermella, internet. Xa no 2010 a rede gaña moito máis peso nas nosas relacións persoais e hoxe en día máis da metade da poboación atopa o amor en liña. Crece o uso das aplicacións de citas e a xente é consciente destes cambios xeracionais. Raquel Gandoi. A enquisa do pasado febreiro do CIS sobre a percepción social do amor revela que o 85% dos españois cree que en cada época histórica existe ou existiu unha maneira distinta de entender o amor e tamén as relacións sexuais. Segundo este mesmo estudo, do 25% que algunha vez creou un perfil nunha aplicación de citas, o 70% acabou por quedar con alguén no mundo real, non no mundo virtual. E tamén indagou recentemente neste tema a Universidade de Stanford. Segundo o seu traballo cunha mostra de entrevistas bastante ampla, o 51% das parellas actualmente coñécese nas redes e non a través de coñecidos comuns da familia ou do colexio, que era como facíamos hai 20 anos. A
A calqueira idade o amor segue estando no aire, pero onde máis se busca é en internet, sexa en redes sociais ou aplicacións de citas. Pues nos conocimos por una aplicación de contactos, por Tinder concretamente. Tenemos una niña después de 6 años, ahora tenemos una niña de 2 y bueno, felices, ¿eh? En Facebook también. Yo estuve hablando con una chica de Córdoba y la conocí en Facebook. Resulta moi raro tamén, vexo, por exemplo, amigas que teñen aplicacións así, digo, isto como funciona? Tes de queda para a esquerda, para a dereita e tal? Eu non entendo nada. Eu non uso apps de citas por internet, eu, sobre todo, relacionándome cos meus amigos, con xente. Hace años atrás no habían apps de cita, sino que era todo por el Messenger, pero bueno, sí que algo hubo por allí. A socioloxía apuntala o que contan os estudos. Internet é o gran bar onde as novas xeracións e as non tan novas se coñecen. A psicoloxía matiza os falsos mitos. Onde nos coñecemos non é determinante a hora da conexión real da parella e a súa duración. Yo creo que la app lo que cambia es la forma de encuentro, la forma de conocerse. No cambia tanto las vivencias posteriores a cómo se desarrolla un vínculo. Es decir, el vínculo se va a desarrollar con las mismas bondades y con las mismas dificultades, ¿no? Al final, aunque yo te conozca en una app, vamos a tener que afrontar un proyecto de pareja en el que afrontaremos nuestras vulnerabilidades, nuestras intimidades, nuestras inseguridades, nuestras virtudes, ¿no? Esta enquisa do CIS amosa que o 67% dos españois non cree que sexa máis doado atopar o amor en internet. Este domingo celébrase o Día da Auga. Para pôr en valor a importancia deste recurso, especialmente das augas subterráneas, realizouse hoxe unha fermosa iniciativa. Levada a cabo polos membros da Asociación Internacional de Hidroxeólogos SEC España, que organizaron un percorrido polo Canón do Río Mao, na Ribeira Sacra. A auga define a paisaxe da Ribeira Sacra, auga que emerxe de mananciais como este, o Carón do Río Mao. Podemos ver aquí es un manantial de aguas subterráneas que tienen influencia de minerales sulfurados. Que cada kilómetro que bajo la temperatura sube 30 grados. Entonces este agua que baja por las fracturas, cuando baja 1 kilómetro ya está a 45 grados. A mí que non me dixen isto, pero máis, na zona da Ribeira Sacra. No me cría. De baja temperatura, con poco caudal, pero existen, de hecho aquí en Paradesíl existen otras 2 fuentes termales. É un dos descubrimentos deste percorrido polos recursos hidrolóxicos da Ribeira Sacra, centrado nas augas subterráneas que supoñen o 33% da auga doce do planeta. Normalmente la mayor parte de la sociedad no las conoce, ni las valora, ni sabe muy bien cuál es su funcionamiento. Entonces, a partir de este día queremos llamar la atención sobre la importancia del hidrogeólogo como el especialista que gestiona estas aguas. Augas fundamentais para o ser humano que gardan a pegada do solo polo que transcorren nesta fonte na cabeceira do río Mao, analizan a súa composición e temperatura, farán ao longo de todo o percorrido para ver como muda. A min interésame moito o das augas e o que poda traer disolto. En Galicia hai agua por todos lados, os 1000 ríos, pero bueno, si che contan todo o que hai detrás. Unha parte indisoluble da beleza deste sitio son, posible todas os manantiais que hai todo por aquí. Sinal de identidade dunha paisaxe que opta a patrimonio da humanidade. Unha experiencia de por vida é o que din levar os peregrinos que fan o Camiño de Santiago. Para inmortalizar esta lembranza, o último é poñer o derradeiro selo na pel. Iria Soengas. Sí, o Camiño de Santiago é unha experiencia que marca e hai quen leva esa máxima ao extremo e decide que o último selo dese camiño quede grabado na pel e non na credencial. Son moitos os peregrinos que celebran a chegada a Santiago cunha tatuaxe coa que lembrar a experiencia de por vida. As cunchas de Vieira ou as frechas que marcan o percorrido son algúns dos deseños con máis demanda, pero existe tamén a posibilidade de personalizar esa tatuaxe acorde á experiencia de cada un. Hacerme la conchita típica de Santiago porque para mí pues bueno, ha sido una experiencia muy enriquecedora, es mi primer camino, me he ido sola, he hecho una gran amiga y es una cosa que me apetecía y qué mejor sitio que aquí antes de marcharme a mi casa. O sea, me haría un sello. De todos los que hemos hecho por el camino, alguno elegiría para hacérmelo. Non o tiña en mente, pero mira, casi me estades dando unha idea.
Cada vez son máis os peregrinos que queren gravar na pele un recordo da experiencia. Os estudos da cidade fan milleiros destas tatuaxes cada ano. Tatuamos más o menos unas 60 personas, 80 personas al día en cada estudio. Entre os motivos con máis demanda están as cunchas de vieira ou as frechas que marcan o percorrido, pero tamén se pode personalizar o deseño para adaptalo á experiencia persoal de cada un. Hay quienes personalizan el tatuaje, sí. Hay quienes hacen, por ejemplo, el pulpo, como es muy típico de Galicia, se hacen el pulpo con una mochila detrás, con botas. E mesmo hai quen se tatúa para conmemorar algo máis que a experiencia do camiño. Hay gente que se ha conocido en el camino, que se han enamorado en el camino. Y a día de hoy siguen juntas. Conocí aquí una pareja que se conocieron en el camino ahora unos 3 años y el año pasado estuvieron por aquí. Además estamos en nuestra luna de miel, así que qué mejor recuerdo. Genial. Con ou sen tatuaxe, o certo é que o Camiño de Santiago é unha vivencia para lembrar toda a vida. Quitaron a pedra do seu propio viñedo para facer unha ánfora de granito onde o viño 100% treixadura se cría durante 11 meses. O resultado é un produto diferenciado que acaba de pôr no mercado unha adega do Ribeiro. Herdaron o coñecemento e a paixón pola viticultura dos seus avós, tamén este viñedo que seguen a atar con vimbios apostando por unha agricultura respetuosa co entorno. Aquí foi onde xurdiu a idea de facer un viño diferente, o primeiro Ribeiro criado en granito. E dali foi onde sacamos a pieza para a ánfora de granito. Nela repousa un viño 100% treixadura. A fermenta no granito e depois criámoslo durante 11 meses. Porque o máis importante deste tipo de viño é que o granito acompaña o viño desde a viña, que xa temos suelos graníticos, hasta o final do proceso, que sería a botella. O propio granito da viña, extraído da viña, pois acompaña o viño en todo o proceso. Que fai é que o viño principalmente teña tonos minerales pois moi marcados. Tuvemos 4 anos experimentando con isto e ao final pois o resultado pois foi moi bo. Non só facemos crianzas. Tamén en barro e en madeira, pero a súa aposta principal é polo granito, sacaron ao mercado 2.000 botellas. Prácticamente temos todo vendido xa en tan só 3 meses, sí. Mais que nada ao mercado internacional, tamén vendemos obviamente aquí en Galicia e a nivel nacional, pero a nosa maior parte da produción vai para o mercado norteamericano. Por iso xa pensan en ampliar produción xunto con outros proxectos, pero todo, como di o nome da súa adega, devagar. Sábado solidario en Culleredo. O obxectivo, recadar cartos para axudar a unha familia que perdeu a casa e a un fillo nun incendio o mes pasado. Durante todo o día haberá actuacións musicais e sorteos. Cunha andaina que saíu do Centro Social de Castro Laxe, comezou a xornada solidaria que se celebra este sábado en Culleredo. A Asociación de Veciños organizou unha chea de actividades para recadar diñeiro co propósito de reconstruir a casa de Carmiña, que ardeu o pasado mes de febreiro. Está bastante afectado, non está pasando moi bo momento, non? Esperemos que poda baixar despois un rato para darlle un abrazo, pero non sabemos ben se vai vir ou non. O lume deixou a familia co posto. Un fillo de Carmiña que quedou ferido morreu 3 días despois. Ela, outro fillo e unha neta están vivindo na casa dun parente. Por iso urxe buscarlles unha solución e desde a Asociación de Veciños puxéronse a traballar de contado. Sí, a xente ahora mismo se está volcando, porque pasa que ahora temos que frenar un pouco, porque hasta que non den a cédula de habitabilidade, de traballar, de que esa casa se pode facer de novo, todo tinglado, pero sí, porque a nosa idea é agora ir comprando material, unha vez que digan vamos a levantar a casa, ir comprando material, e xa hai electricistas, xa hai xente que non está parando, oye, a mellor cartos non teño, pero a meu traballo son profesional e contade comigo. Un donativo de 10 euros dá acceso libre ás actividades previstas durante todo o día. Haberá música para todos os gustos e teatro con participación de medio cento de artistas. Tamén unha fila cero para quen queira contribuir desde a casa. Unha zona para xantar, mercado solidario, sorteos e ata unha ruta moteira. Lo animo a xente que veña a colaborar e a axudar a Carmiña en todo o que podamos. Toda axuda é pouca, veñades, que veña todo o mundo, que disfrute, arriba Carmiña. O evento solidario rematará ás 10 da noite. San Bieito é un dos poucos santos que ten 2 datas no calendario. A de hoxe é unha das menos coñecidas por estarmos en Coresma, pero en Portas están de festa.
e hoxe é o día grande na parroquia de Lantaño, con misas cada hora e pasarrúas pola vila. Ademais, esta festa, ali está Xoel Rodríguez, tamén ten unha parte solidaria, non, Xoel? Sí, unha parte solidaria, David, a Antía, que explican dende a Comisión de Festas o que busque concienciar os máis nenos das necesidades que poden experimentar outros rapaces. Por iso, onte celebraron aquí o Día do Neno e hoxe lanzan tamén esa campaña en colaboración coa Cruz Vermella para recaudar material escolar. A marxe durante toda esta mañá aquí nesta parroquia de Lantaño foi a de dúcias de fiéis que acudían con devoción ata esta igrexa para estar presentes tanto nas misas como tamén na solemne procesión. Imaxe que desta hora mudou pola de mesas totalmente ateigadas de xente para gozar do polvo, do churrasco ou tamén dun boviño, acompañados ademais pola música. Música que vai continuar tamén durante toda a noite nunha verbena que vai estar amenizada ademais por orquestra, tamén por DJs e todo nun sábado que case xa parece de verán. A parroquia de Lantaño no concello pontevedrés de Portas está de romaría. Celebra o día grande na honra de San Bieito, un santo, dícennos, moi milagreiro. Nos vimos por tradición, porque eso, creemos en San Benito, que sempre para as verrugas e todo eso, e a min de momento foime funcionando, o sea que seguirei vindo, mentras poida. Para min ten moito significado, motivado a que nos une a todos aquí, a todos os veciños e todo eso. E logo por San Benito, pois é o mellor que hai, os de Lantaño, claro. A xornada festiva que arrincou cedo con actos litúrxicos ofrece tamén música, bo xantar e bo beber. Este viño, isto baixa que é unha maravilla. Os parroquianos aseguran que é das mellores festas que hai. Moi boa sempre, moi animada e sempre moi ben. Buenísima, mejor imposible. Na tarde haberá hinchables gratuitos pros nenos e ás 9 da noite, verbena. A tarde seguimos bailando. A festa pecharana a varios grupos musicais e ata un DJ. Seguimos inmersos no ano xubilar proclamado polo Papa León XIV para conmemorar o 8º centenario do tránsito de San Francisco de Asís. E hoxe a familia franciscana celebrou a apertura deste ano xubilar en Santiago con varias conferencias e unha eucaristía. Animan ata o 10 de xaneiro do ano que ven os fiéis de todo o mundo a facer unha peregrinación a calquera igrexa franciscana ou parroquia que leve o nome deste santo. E antes de marchar, queremos darlles as gracias por acompañarnos. Os informativos desta casa foron líderes na franxa informativa do mediodía cunha cota do 18%, un punto por riba do seu seguinte competidor, e superando tamén a media do resto de televisións autonómicas. O Galicia Noticias, presentado por Raúl Quián, fíxose cunha cota de pantalla do 23,5%, con picos do 26% e unha audiencia media de 87.000 espectadores. E o Telexornal Mediodía de Marta Darriba acadou un 18,2% de audiencia, con picos por riba do 22% e superando os 90.000 espectadores de media. Grazas. Tamén lles agradecemos a súa confianza pola noite. No prime time, a Televisión de Galicia roldou o 10% de xer. Destacan nesta franxa o Luar, que acadou unha cota de pantalla do 10,9%. Seguiron o programa presentado por Xosé Ramón Galloso 75.000 persoas. Por certo, hoxe opta o Mestre Mateo como mellor comunicador. Pois moita sorte a todos os candidatos neses premios Mestre Mateo. Aquí estaremos pendentes deles e xa saben que toda a información continúa actualizada minuto a minuto na nosa página web en G24 e tamén en g24play.gal. Si, agora quedan cos deportes e unha nova xornada de Liga, Óscar. Así é, Antía, porque despois das emocións europeas volve a competición doméstica e o Celta, coa moral polas nubes, recibe mañá o Alavés, xa digo, na volta da competición de Liga. 2 minutos, estamos de volta, e tamén para falar da previa do Deportivo Zaragoza que se disputa esta noite en Riazor. En nada, volvemos con todo.